Pois eu chámame Maricruz Piñón, son de Piñeiros, de Ferreira, do concello de San Sadurniño. Levo 34 anos vivindo aquí en Ferreira, en Piñeiros. En internet empecé vai facer 2 anos, ali no concello, na aula CEMI, que por certo apuntou-me a cativa, que lle teño que dar as gracias. Dixo-me, mamá, vete, se aprendes, aprendes, e se non aprendes, porque non vas a aprender. Aprendes a outras cosas e non vas a aprender a eso. Non sabía nin coller o ordenador, nunca na vida lle tocara. E tiña ordenador na casa. Non sabía nada. Nada, de nada, de nada, Os 2 primeiros días que, a ver, a profesora notaba un montón, Ai, madre, estaba así, toc. Sería porque era maior, era a maior que había. Eu víame inferior total no medio da juventud, porque non todos os chavales saben todos manejarse. Que sei escribir, sei, a ver, deféndome. Escribo ben, e todo iso, pero a ver, que teño faltas de ortografía. Cando non sepas onde va acentuado, pois non acentúas. O que sepa xa que si efectivamente é acentuado, pois xa sei onde vai, non? Pero hai cousas que son acentuadas, pero non sei onde. Non sei en cal das letras, Entonces aí é onde eu digo, madre mía, que rabia me dá. Eu chegaba a casa e o pouco que sabía, a ver, teño que empezar a ver como se pode facer para entrar en manualidades, porque se eu a profesora non lle preguntaba. Eu jabesa. Non é nada. Dicho aquí, ali. A ver, como se hacen manualidades? Pois a ver. Busquei as fofuchas. Que son fofuchas? Encantaban. Dixen, agora vou mirar a ver como se fan cuadros. Porque os cuadros tamén, para min era algo importante. Dixen, pois teño que mirar a ver como se fan cuadros. Pois agora vou mirar a ver como se fan flores de papel. Perfectas, salíame perfectas. Rejalei cada ramo. Os ramos quedaron encantadas e dicíame, que non lo podías facer ti? No. Por internet? Como que por internet? Pero se miras todo en internet? Sí. Endei mirar máis. Se non morro, endei mirar máis. Que tarde para almorzar. Adormeceu a ama. A ver, collo os vídeos. Eu fajo sacos patrós e despois fajo. E de cada pouco o ordenador. A ver se é si ou se de outra maneira, porque velo un ou 2 veces, pero a ver, si, perfecto. Volvo a mirar agora os siguientes pasos, a ver como son os siguientes. Pois a ver como son os siguientes. Mira, as miñas manualidades gustaron sempre. Sempre me gustou moito xogar a facer cousas novas, pero o mundo de internet a min axudoume, que deu un empuxón moi grande para facer algo que xa eu tiña, pero non sabía a forma de como facelo, porque non iba a clase e non sabía como, porque eu pensei que non se podían facer esas cousas que se poden facer por internet. E encontreime con un mundo que me enseñou moito máis do que eu pensaba. Estou facendo cousas que me gustan de verdade, Estes días non puiden facer nada porque entre que tuve que apañar millo, apañar fabas, de bajar as fabas, enrestrar o millo, e agora volvín a sementar nabos e veas no sitio do millo para que veña o xabarín e me coma tamén. O teléfono, hai un mes que o teño, que non tiña teléfono. E a ver, por que non compras un teléfono? Que non quero teléfono, que eu non sei manejarme no teléfono. Comprei un teléfono, WhatsApp.
ten de todo, de todo. Ahora véxome, mando foto aquela, outra foto a miña hermana, outra foto a outra, de tomates, de patatas, de fabas. Mira que estou facendo. Mira, bueno, dime, pero bueno, pasaste, non te estarás pasando un pouco de rosca? Coa conta do WhatsApp, que me estou pasando de voltas. Non creo, non creo que me pase de voltas, porque va, a miña edad non me vou pasar de voltas co teléfono. Xente que foi comigo ao curso decíame, bueno, ti é solamente por o chateo, por tal, agora vas de escapar ao home. Palabras textuales, que lle iba a escapar ao home por meterme en internet. Teño un contrato de 23,90 €, sin límite de chamadas. Pode chamar onde me dé a Santísima, menos o 902. Os WhatsApps gratis, todo eso xa é sin cobro. Tamén teño Facebook e fago comentarios. Se algunha cousa me gusta, doulle a me gusta e comento e dou explicacións do que me gusta, pero como unha cousa non me guste, tamén digo, pois non me gusta por tal cousa, non me gusta. Aí son reacia a subir fotos, son reacia, non me gustan porque se poden sacar cousas que a mellor tamén é peligroso. É que é unha vida privada. E quero aprender, que hasta ahora ainda non fixen, a facer uns vídeos. Todo podrido. Eso sí que me gustaría. Vou apañar fabas. Sabedes o que son as fabas, non? Fabas. Vou apañar fabas. E vou dicir, mira, estas fabas pois son de Asturias, porque teño dúas razas. Unhas son asturianas e outras son de León. As asturianas son riquísimas. É como manteca. Mételas na boca e... Madre, eso é unha pasada, E claro, teño que facer o vídeo, facer o experimento así. Vou probar, se me salen, sálenme. Se non me salen, pois quedareime cos ganas. Pero penso que me han de salir ben. É que eu tiña unha ansiedade comigo, unha ansiedade. Foi un relax tan grande. Eu Carmen dicíalle, para mí é unha terapia vir aquí, que para mí é outro mundo, véxome noutro mundo, que eu vía un mundo moi diferente. E o mundo de internet para mí era moi diferente ao que eu vexo hoxe. E o meu cativo dicía, mamá, por internet podes aprender moitas cousas, só que ti estuveches encerrada na casa e parecíache que isto que era todo estar na casa e non facer outra cousa, mas que atender as vacas, atender a casa e punto, non hai outra cousa. A miña vida era facer de comer, ir a despachar, porque sabes que teño que ir para baixo, que non é dicir, pois teño aquí todo cerca, non, teño que ir desplazarme. Cando ven o inverno, xa é noite, xa vou de noite para baixo, e xa que non ordeno de parir unha vaca.
Para que volva esta noite. Porque antes tiña 2, e tuve en 3, e tuve en 4. E agora fome quedando cada vez con menos e cada vez con menos. Eu, por exemplo, cando está unha vaca para parir, igual vou ás 2, vou ás 3, vou ás 4, vou ás 5, vou a todas as horas da noite a baixa a cuadra. Será unha víctima. E eu tarábame. Se eu teño que entretenerme con algo. Polo menos, así que ceno e recollo e tal, vou po ordenador. Eu traballo do campo agora, para min, levo con alegría, con humor, pois teño máis ansias de vir, pois a ver que hai de novo, xa, porque xa parece que me sale máis, para non estar tan encerrada, porque estaba encerrada. E agora véxome que teño anos, pero a ilusión sigo a tendo igual. Se dixen algunha, dixen eu, a ver, pa que vas a un psicólogo? Porque hai xente da miña edad que está con psicólogos, está con pastillas, que está con... Eu dicíame a mí, levo todo ao psicólogo. Non, a mí ao psicólogo non me fai falta. Empecé en internet, nin psicólogo, nin pa que quero o psicólogo. Non me fai falta. Esta é a miña finca. Mirade, teño coles, teño nabos, aquí tuven o millo, pero agora para que non me bote erva a finca, botelle nabos, mirade que pequeniños son, é máis frío. Aquela casa que vedes máis abaixo é onde eu teño os animales. Entendes? Toda a finca, o paisaje. É a miña casa polo costado.